o seguimento neste momento prácticamente o 100%. É dicir, é verdad que sí que entrou algunha xente, bueno, pois en Citroën, pero prácticamente no outro o temos totalmente paralizado, non? É dicir, os primeiros piquetes informativos pois funcionaron ben, paralizándose, bueno, pois o Faro de Vigo, se paralizou tamén o traballo en Citroën, paralizouse o traballo tamén en GKR, no polígono de Valadares, todo que son todas esas empresas, e bueno, e o centro, prácticamente o centro de Vigo está totalmente parado, co cal nos entendemos que toda a quenda de noite a valoración como inicio da folga é positivo, non? Todos xeitos agora nos espera inda a segunda quenda que vai a ser a partir das 4, 4 e media da mañá e veremos aí que vai pasar, non? En principio dá sensación de que a folga leva bo camiño.